Buenas, buenas. Unha das plantas que máis preguntas suscita sempre aquí na Peneira son as orquídeas, porque son plantas que realmente son delicadas e que necesitan, que precisan moitísima luz. Normalmente nas casas soen vos fallar e non soen volver a florecer porque teñen un déficit lumínico, un déficit de luz. Son plantas para estar en balconadas, para estar en sitios donde lle dea moita luz. Non significa que lle dea o sol de frente, ollo, que a veces queimas, pero sí que teñen que ter moitísima luz. E a maiores, a orquídea, ademais de regala cando toca, convenientemente, é importante que fagades abonados. Con estes abonados ides ter moitísima cantidade de flor e cando perden a flor e quedan eses taliños secos que tedes que cortar, xa sabedes, vai-vos a favorecer que salan novos talos de floración. Se queres ter unhas orquídeas preciosas, xa sabes, moita luz, auga cando toca e abono do que temos aquí na Peneira.